one foot in front of the other. I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it, screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the... Benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desprazámonos ata Mondariz Balneario para vivir a primeira gran cita do calendario español 2020 que se celebrou en augas galegas. Fin de semana do 15 e 16 de febreiro, o Río Tea acolleu a primeira Copa de España de Slalom Olímpico, un evento no que competiron os mellores padexeiros a nivel estatal desta especialidade. O piragüismo galego agarda contar a medio prazo cunha canle acondicionada para potenciar aínda máis esta disciplina. As instalacións do TEA volveron cumprir con nota e os preto de 200 participantes gozaron dun bo caudal de auga. Máis de todo o que hai en xogo nunha Copa de España, a importancia desta competición radica en que serve aos técnicos da Federación para confeccionar os equipos que representarán o piragüismo español nos distintos eventos internacionais. Poñemos o cronómetro en marcha e comezamos a repasar os resultados da primeira xornada. Temos en acción o terceiro clasificado na proba infantil, Aarón González, do piragüismo Penedo Te Importa. Diante do representante do Club de Tui, rematou Juan Martínez, do Calasparra murciano. En esta actividade de promoción para os máis novos, o mellor rexistro marcouno Valentín Varela, do Penedo, cun tempo de 2 minutos, o que houbo que engadir 4 puntos de penalización. A rapidez e habilidade nos porteos do gañador, que se impuxo con 8 segundos de vantaxe. O slalom olímpico tamén está aberto ás parellas e a coordinación que exixe podemos comprobala cos únicos participantes que formaron tándem na canoa masculina. Adrián Ruiz e Pedro Sánchez do Calasparra son os integrantes deste dúo, cada un padexando por un lado da embarcación para manter a estabilidade e sobrepoñerse á forza coa que baixa a auga. Tempo de 2:10 para eles e 6 puntos de penalización. Tampouco faltou a competición da C2 mixta. Inscribíronse 3 parellas, todas elas do Santiago Tarrac de Irún. A terceira posición correspondeulle a Aritz Azanza e Iar Gaztelumendi. Coa segunda praza fixéronse os seus compañeros de equipo Izar García e Aitor Iriondo, con dificultades neste remonte, mentres que os primeiros foron Martín Arrúa Barrena e Mayalen Olaso, padeando os dous sempre pro mesmo lado. Santiago Tarrac, que é unha das grandes referencias desta disciplina en España, o seu mellor tándem nesta proba venceu detendo crono en 2:15 e penalizando menos que as outras dúas parellas. Regresamos ás probas individuais co K1 senior feminino. Nesta categoría competiu a internacional galega Ainhoa Lameiro, que tiña como grandes rivais a dúas kayakistas do Atlético San Sebastián. Unha delas, Irene Barba, terminou terceira. Aquí temos a Lameiro, a do Penedo e unha pioneira no piragüismo galego, ao ser a primeira muller da nosa terra que compite a nivel internacional e que, ademais, logrou unha medalla no último mundial. Non cometeu ninguna penalización, pero a súa marca rebaixouna o Lats Arregui. A padexeira do Atlético San Sebastián tampouco cometeu ningún erro nos porteos e no percorrido inverteu 7 segundos menos que Lameiro. O triunfo de Arregui no K1 senior, segunda Lameiro, prata nunha proba que non é a súa especialidade. Continuamos coas categorías femininas. No K1 junior, o Atlético San Sebastián asinou un triplete. Maite Odriozola obtivo terceiro posto nunha clasificación na que as diferenzas entre as primeiras foron cativas. A destreza de Xanet Exarri para dobregar a corrente do Río Tea e non penalizar. Finalizou segunda, por detrás da súa compañeira Leire Goñi.
O Atlético San Sebastián é unha fábrica de talentos nesta disciplina, o equipo que pertence á campeón olímpica Mayalen Xorrao. E en Mondariz Balneario a súa canteira exhibiuse. Victoria de Leire Goñi, novena praza para Ainhoa Barreiro, dominio os teixugos. Galicia conta na actualidade cunha xeración de especialistas en slalom que está facendo historia para o noso piragüismo. Unha das súas figuras é Luís Fernández, que cumpriu cos pronósticos na canoa senior. O de Tui colgouse ouro tras bater a Aitor Garmendia do San Sebastián, que logrou o terceiro mellor rexistro, e a David Burgos do Río Eresma. Para resolver o pulso pola prata, houbo que acudir ás décimas de segundo. Dúbidas en canto ao primeiro posto, Fernández domiña os teixugos, non deu opcións aos seus rivais, e male a sufrir 2 puntos de penalización, venceu con solvencia. Botés inicio da temporada pro canoísta tudense, que no 2019 subiu o podio do Mundial na proa por equipos. Sexto foi Axel Afonso, do TEA, do conxunto anfitrión. Fantástico traballo que se está a realizar coa base nos clubs galegos quedou de manifesto na canoa junior masculina. O Penedo Te Importa copou o podio. Brais Caride conseguiu o terceiro posto na impecable actuación do seu equipo, na que ningún dos 3 primeiros clasificados cometeu ningunha penalización. A prata foi para Borja González e por menos dun segundo fíxose co triunfo Daniel Pérez Cortegoso. Emocionante o máximo o duelo entre compañeiros de club. Cortegoso de Salvaterra xa conta cunha importante bagaxe internacional no seu currículo, apurando o máximo no treito final do percorrido para encabezar o triplete rubricado polo Penedo Te Importa. Un bo exemplo da importancia de non sufrir penalizacións viviuse no kayak veterano masculino. Non gañou máis rápido, senón o que non se equivocou. Terceiro, lonxe dos outros 2 participantes, concluiu Xavier Manterola, do Santiago Tarra. Tirún tamén se adxudicou a segunda posición con Urco Zabaleta. Porén, ese posto no caixón non o deixou demasiado satisfeito despois de ter sido máis rápido. Cometeu un erro, esa penalización de 2 segundos beneficiou a Gerard López, do Mix Segre. O catalán pasou correctamente por todas as portas e grazas tamén ao seu sprint final anotouse ouro en Mondariz Balneario. Clasificación coa diferenza mínima a prol de López. O público non perdeu detalle do K1 senior masculino porque estivo do máis emocionante. Tan só 3 segundos separaron os 4 primeiros. Alejandro Dragó, do Cinca, privou de subir ao podio a Manuel Ochoa, do Miños Teixugos. O galego que si se meteu entre os 3 primeiros foi Axel Afonso Blanco. O do TEA Mondariz Balneario estivo a piques de deixar a vitoria na casa do organizador, pero menos dun segundo de diferenza non llo permitiu. O vigués topouse con este home, Darío Cuesta, do Río Eresma. O segoviano estivo impecable nos porteos, en un desenlace tremendamente axustado, privou a Axel do ouro. Fíxense na igualdade entre os 4 primeiros: Darío Cuesta, Axel Afonso, Alejandro Dragó e Manuel Ochoa. Se falamos de resultados parellos, un capítulo especial merece o acontecido no kayak xuvenil masculino. Houbo dobre gañador e por pouco non se dá un triplo empate, posto que o terceiro, Mario Otero, do TEA Mondariz Balneario, cedeu menos dun segundo. Este Iago Varela, do Penedo, que ao igual cos outros 2 galegos que subiron ao podio, cometeu unha penalización. O seu rexistro foi idéntico ao de Cándido Acuña. 1 minuto 34 segundos e 38 centésimas pro do TEA Mondariz Balneario. Así pois, non houbo xeito de decretar un único vencedor neste recital dos padexeiros da nosa comunidade que superaron os vascos e os cataláns. Outro ouro para os representantes galegos chegou na C1 feminina. Ainhoa Lameiro volvía a escena tras facerse coa prata no kayak. Na súa especialidade na canoa tiña como rivais as irmás Barba do Atlético San Sebastián. Irene finalizou terceira e Marta segunda, sen poñer en excesivos atrancos a do Penedo. 4 segundos ao seu favor levaron a Lameiro a incrementar a conta de éxitos do seu equipo. Con 19 anos, a de Salceda segue medrando deportivamente
na súa segunda temporada concentrada coa selección española na Seu d'Urgell, onde se adestra a diario. Vai a cometer unha penalización, Lameiro cumpriu coa condición de favorita. Idéntico balance que o da galega máis destacada no slalom olímpico, colleitou Xanet e Xarri nas juniors. Prata no kayak, acadou o ouro na canoa. Terceira nesta C1 foi a súa compañeira do Atlético San Sebastián, Leire Goñi, que se impuxera no K1. Entre as dúas vascas situouse Clara González do Calasparra. A murciana acariciou a primeira posición, pero Xarri, a pesar desta penalización, proclamouse gañadora por un suspiro, 45 centésimas, reforzando o liderado do seu club na clasificación por equipos. Na táboa individual da C1 Junior, sexto posto para Alba Soutelo e noveno para Ainhoa Barreiro, as dúas dominio os teixugos. Deste xeito rematada a primeira xornada de Mondariz Balneario, as medallas agardaban os triunfadores de todas as categorías. Adrián Ruiz e Pedro Sánchez na C2. Os vencedores na C2 mixta, Martín Arruabarrena e Mayalen Olaso. Olatz Arregui no K1 senior feminino. Leire Goñi no K1 junior feminino. Luis Fernández na canoa senior. Daniel Pérez Cortegoso no C1 junior. Gerard López no kayak veterano. Darío Cuesta no K1 senior. Candido Acuña e Iago Varela no kayak junior. Ainhoa Lameiro na C1 senior. Xanet e Xarri na canoa junior. Por equipos, o triunfo do Atlético San Sebastián, segundo Santiago Tarrac, terceiro o Penedo. Coa coroación dos mellores, as augas do Tea despedíanse ata o día seguinte. O domingo pola mañá, os padexeiros volvían cargar coas súas embarcacións para disputar a segunda xornada desta primeira Copa de España da temporada. Dende ben cedo celebráronse en Mondariz Balneario as quendas clasificatorias para establecer a orde de saída nas finais. O percorrido presentaba novidades, cambiaban algunhas portas, o que obrigaba aos participantes a demostrar a súa capacidade de adaptación. Os kayakistas infantís encargáronse de novo de abrir o programa e Aarón González do Penedo repetía na terceira posición. Entraba no podio respecto sábado Martín Fernández do piragüismo Dumbría, acadando o segundo posto. E a victoria, tal e como sucedera o día anterior, correspondeulle a Valentín Varela. Esta promesa do Penedo foi o máis rápido e exhibindo a destreza que aquí poden comprobar, non recibiu ningunha penalización. Os tres primeiros foron galegos, por diante do murciano Juan Martínez. Quenda pras parellas, coa canoa dobre masculina e o protagonismo en exclusiva dos únicos inscritos, o dúo formado por Adrián Ruiz e Pedro Sánchez. Os do Calasparra cometeron un erro grave na penúltima das 20 portas e o franqueala no sentido incorrecto recibiron unha penalización de 50 puntos. Nesta segunda xornada non houbo competición da C2 mixta. Na categoría raíña do kayak feminino, o Atlético San Sebastián acaparou o podio. As donostiarras aproveitaron dúas penalizacións de 50 puntos nas últimas portas de Ainhoa Lameiro. Por diante da do Penedo clasificáronse Marta Barba na terceira posición e a súa irmá Irene na segunda. E a vencedora na primeira xornada, Olatz Arregui, outra vez rematou primeira. Aquí temos a gañadora, que cometeu un par de erros polo vento, pero a súa velocidade sobre o kayak marcou a diferenza, entrando de costas e sen penalizar nesa porta para lanzarse cara ao segundo triunfo en Mondariz Balneario. Fin de semana ha sido bastante positivo, hemos llegado a la final para poder hacer lo mejor posible y ha estado bastante bien. El día de ayer estuvo muy bien, pero el de hoy nos ha tocado un poco de viento y ahí había que ajustarse un poco más, pero muy bien.
As tres primeiras do San Sebastián e cuarto posto para Lameiro, víctima das penalizacións. O dominio Atlético San Sebastián continuou no Count Junior de rapazas. Entre as 7 primeiras houbo 6 representantes das donostiarras. Non obstante, a única intrusa, Clara González, do Calasparra, deixou as vascas sen o terceiro chanzo do podio. A segunda, Xanet Exarri, ofreceu un cursiño de como xestionar as portas. Quedouse a 4 segundos da súa compañeira Leire Goñi. A vencedora do sábado no kayak da súa categoría ratificou que está un punto por enriba das demais nesta disciplina. Con manobras tan espectaculares como esta, venceu cun tempo d'1 minuto e 45 segundos. Non lle pasaron factura os 2 puntos de penalización. Había quen quería emular os padexeiros, normal vendo como pasaron as súas embarcacións sobre as augas do río Tea. O portugués José Carballo gozou da súa experiencia en Galicia levándose a terceira posición na C1 Senior. O luso estivo moi cerca dos 2 galegos que marcaron os mellores rexistros. Prais Castro, Domiños Teixugos, superou en menos de medio segundo o canoísta do país veciño. Mentres que o triunfo, tal e como acontecera na primeira xornada, foi pro seu compañeiro de equipo Luís Fernández. Unha única penalización en todo o percorrido para o tudense, que bateu a Castro por 2 segundos. Sobre o fin de semana, unha valoración bastante positiva, unhas clasificatorias moi boas, 2 finales bastante a un bo nivel. Lástima no segundo día, final non tan contento polo tema de sensacións durante a baixada, pero bueno, co primeiro posto moi feliz, moi contento por este resultado. Satisfacción do internacional galego polo seu triunfo e o dobrete do seu club, o Miño Os Teixugos. Na canoa xuvenil, os deportistas da nosa terra pasaron do todo a nada en menos de 24 horas. O sábado monopolizaron o podio e o domingo os 3 que subiron ao caixón foron padexeiros vascos. Martín Arruabarrena, do Santiago Tarrac, clasificouse terceiro. Oller Rodríguez, tamén do conxunto de Irún, finalizou segundo. Markel Imaz, do San Sebastián, adxudicouse a vitoria. O trío do Penedo non tivo nesta ocasión o seu día. Por exemplo, Daniel Pérez Cortegoso escapouse o triunfo na última porta por unha penalización de 50 puntos cando levaba mellor tempo que Imaz, o vencedor cunha baixada inmaculada. Sétimo posto para Borja González, oitavo para Brais Caride e noveno de Cortegoso. A vista de Paxaro, imos co caún de veteranos, sen kayakistas galegos nesta categoría. O terceiro clasificado, Xavier Manterola do Santiago Tarrac, terminou moi lonxe dos 2 primeiros, a máis dun minuto. A vitoria, do mesmo xeito que na primeira xornada, pelexárona este padexeiro, Gerard López e Urco Zabaleta. Nesta ocasión as penalizacións non marcaron a diferenza, os 2 cometeron un erro e o máis rápido foi o vasco Zabaleta do Santiago Tarrac, batendo por 7 segundos o catalán Dominic Segre. Control total da situación por parte de Zabaleta, que se tomaba revancha polo resultado do día anterior. A competición seguía o seu curso e entraban en escena os kayakistas senior. Segundo na apertura desta copa, Axel Alfonso Blanco tivo de conformarse na clausura coa terceira posición. Podio moi traballado por Codotea Mondariz Balneario bateu por menos de 20 centésimas a outro galego, a Manuel Ochoa do Miño Os Teixugos. Medalla de chocolate igual que o sábado. Alejandro Dragó do Cinca colgouse a prata e Darío Cuesta, o líder desta categoría raíña, atrapou un segundo triunfo para empezar a temporada. O dorsal 94 do Río Oresma impuxo de novo a súa lei. Foi o único que conseguiu baixar 2 minuto e medio. Fíxense o axustado que estivo o duelo entre galegos pola terceira praza. Se a perfección existe, o conxunto anfitrión rozouna no kayak xuvenil. Meteu a 3 padexeiros entre os 4 primeiros. Rodrigo Gentile do San Sebastián impediu un podio 100% do Tea Mondariz Balneario. Rebaixou en 11 centésimas o crono de Cándido Acuña, penalizado por un erro.
Tamén aproveitou ese fallo Pablo Vázquez para conquistar a prata, sendo únicamente superado polo seu compañeiro Mario Otero. Quen fixera terceiro sábado baixou máis rápido que ninguén o domingo e tras penalizar na primeira porta non se puxo nervioso e pasou sen tocar entre o resto dos paus. O vigués rematou ofrecendo un recital e gañando por 12 centésimas o seu favor. Thiago Varela, vencedor o día anterior, só puido ser quinto desta vez. Estamos chegando ao treito final desta Copa de España. Só quedaban por resolverse dúas categorías femininas. Na canoa senior, o guión foi idéntico da primeira xornada. As irmás Barba, do San Sebastián, non presentaron demasiada resistenza á gran raíña deste evento, Ainhoa Lameiro. Marta foi a mellor das vascas, pero cedeu 14 segundos respecto a do Penedo. A diferenza de nivel é evidente, e máis cunha Lameiro especialmente motivada despois de quedar fora do podio no kayak. Non tivo erros coa canoa, a modalidade na que é medallista mundial, e o 2020 comeza para de Salceda con boas sensacións. Es la primera competición de esta temporada y después de estar entrenando durante todo el invierno me conseguí sentirme bastante bien. Hoy era un circuito más técnico que el de ayer, pero conseguí resolverlo bien en los 2 días y conseguí quedar primera y estoy muy contenta. O triunfo incontestable de Lameiro, a pioneira internacional do noso slalom olímpico. As últimas padexeiras en poñerse a proba nas augas do Tea foron as canoístas juniors. O Miños Teixugos defendeu o pabillón autonómico con Ainhoa Barreiro quinta e Alba Soutelo sexta. A loita polas medallas, unha vez máis, Clara González, a do Calasparra, evitou o triplete do Atlético San Sebastián. A murciana obtivo o segundo posto por diante de Nora López e por detrás de Xanet Echarri. Na acción, a gañadora que xa vencera na primeira xornada, poñendo de manifesto coa súa técnica porque se marchou de Mondariz Balneario con 2 triunfos. Unha penalización para unha das grandes perlas do San Sebastián, remataba a competición e era o momento de facer balance. E decir que dentro da Secretaría Xeral po Deporte, pois que tamén demos un paso, sendo Secretario Xeral po Deporte, José Ramón Lete fai 8 anos, introducindo a modalidade do slalom no Centro Galego de Tecnificación Deportiva e que esa aposta pois se empeza a dar resultados. Xa temos 3 campeóns do mundo de slalom, temos aí a Ainhoa Lameiro, temos a Luis Fernández e a Manu Ochoa, que están levando o nome de Galicia por todo o continente, somos un referente. Galicia pode presumir de talentos e dende a Federación pídese un impulso máis. As últimas 3 medallas a nivel mundial acadadas no ano 2019 poñen a Galicia, o slalom galego, entre a élite mundial e a élite nacional, e só, dependemos moitas veces de que esta vez tuvemos suerte, que temos un lugar óptimo como é, neste caso, Mondariz e a instalacións do TEA, pero esperemos que pronto, ahora sobre todo que ahora en Galicia temos unhas seleccións que alguén prometa para o slalom galego, que ponga Galicia no mundo e que está demostrando unha altísima calidad, unha canle acondicionada en Galicia que permita que no ano de aquí a 4 anos estemos falando en París de que tamén hai padexeros galegos nun ciclo olímpico. A Copa de España despediuse de Mondariz repartindo premios. Nas clasificacións individuais, Adrián Ruiz e Pedro Sánchez, gañadores na C2, a vencedora no Caun Senior, Olatz Arregui, Leire Goñi no kayak juvenil, Luis Fernández na C1 Senior, Markel Imaz na canoa juvenil, Urco Zabaleta no kayak veterano, Darío Cuesta no Caun Senior, Mario Otero xunto ao seu compañero de equipo Pablo Vázquez no kayak junior, Ainhoa Lameiro, gañadora da C1 Senior, Xanet Echarri na canoa juvenil. Podio por equipos da xornada o domingo co Atlético San Sebastián, Santiago Tarra e Cádiz. Echamos este padexando Copa de España de slalom olímpico. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima.